As obras do aparcadoiro disuasorio de Ribadumia avanzan a bo ritmo. Está situado carón da autovía do Salnés, preto dun dos accesos da ruta da Pedreauga. O seu obxectivo principal é que sirva de punto de estacionamento de vehículos para fomentar o uso compartido do coche. Compartir o vehículo privado, nese sentido diminuir a utilización do vehículo privado, compartindo de forma segura e de forma áxil con esta instalación que é un carpooling para fomentar que as persoas que podan compartir traxecto dende esta zona cara a Pontevedra, cara a Santiago, cara a Vigo, diminúan o vehículo particular. A área de estacionamento serve tamén para os usuarios da ruta da Pedreauga. De feito, antes do seu arranxo eran xa moitos os que optaban por deixar o seu vehículo aquí para subir ata a Armenteira. Por aquí pasa a ruta da Pedra da Auga, a variante espiritual. O Concello de Ribadumia xa ten un aparcamento disuasorio na zona dos Castaños, que é o kilómetro cero da ruta da Pedra da Auga, e este aparcamento sirve precisamente para esa cobertura de apartamentos para todos estos turistas, para todos estos persoas que veñen transcurrindo pola ruta da Pedra da Auga da variante espiritual. O proxecto estáse executando nun tempo récord logo da expropiación por parte da Xunta. Está sendo financiado con fondos europeos a través do Plan de Transformación, Recuperación e Resiliencia do Goberno Central transferidos á Xunta. A previsión do Goberno galego é que estea rematado no mes de abril. As obras, como ven, están en plena execución, o 35% en execución. Está executada a esplanada, a Zahorra, as pluviais, a preinstalación de videovixiancia, e restan as zonas verdes, que estamos a falar dun aparcamento no que na illa central no todo o perímetro haberá zonas verdes, e tamén as beiras rúas. Na nosa contorna estánse a habilitar áreas deste tipo noutros dous puntos, na vía de alta capacidade que vai a Vila García, na contorna da rotonda de Vilaxoán, e tamén en Caldas, na zona de Sallar, preto do acceso a P9. Neste último caso, o proxecto avanza máis lento por mor dunhas torretas eléctricas.